Satisfacción no seo da Mancomunidade Barbanza Arousa, porque a entidade resultou beneficiada dunha subvención de €1,5 millón, con cargo aos fondos Next Generation, para desenvolver o seu proxecto Barbanza Arousa Viaxe a través da historia dos sabores. Estamos moi contentos co desenvolvemento desa axuda que, ligado aos fondos europeos e aos fondos de sustentabilidade de turismo que se xestionan a través da Xunta de Galicia e o Estado español, que de algunha maneira aprobaran un orzamento importante de €1,5 millón que vai destinado a proxecto da Mancomunidade de Municipios Barbanza Arousa Norte. No caso de Rianxo, o proxecto está ligado á potenciación dos recursos gastronómicos e enolóxicos da zona, a través dunha actuación que se realizará no edificio do Liceo Marítimo. Nos deseñamos, toda vez que o camiño pasa a rentes do Liceo Marítimo, un edificio xa municipal, desenvolvense unha serie de actuacións nel que o habilitan para que poida funcionar, en algún momento xa o fixo puntualmente, pero que con mellores garantías como dinamizador tamén da riqueza gastronómica e enolóxica da bisbarra. As actuacións previstas no Liceo, basicamente é un proxecto de adaptación para que sexa facilmente percorrido de arriba a baixo, por tanto contempla un ascensor que garante a accesibilidade xeral do edificio, mais tamén a creación dunha zona e dun obradoiro permanente de gastronomía para que sirva tamén de mostra de produtos, que sirva tamén de lugar onde impartir unha show cookings ou obradoiros máis estables no tempo que teñan como eixe a nosa cociña. Entre outras intervencións previstas figura tamén a rehabilitación do barrio dos Cataláns, no Paseo dos Areos, na Pobra do Caramiñal.